Na comarca de Arousa, o Día da Ciencia en Galicia celebrouse en Vilaxoán. A vila foi o lugar escollido pola editorial Teófilo Edicións para presentar a súa nova publicación, o Plano da Ría de Arousa de Domingo Fontán. Ese gran soño que nos presenta hoxe Teófilo, ese gran soño co que hoxe podemos ver en detalle, co que fixo posible aquel inmenso home, aquel inmenso galego que hai nada menos que 200 anos colleu un caleidoscopio e unhas perchas de triangulación e se decidiu a poñerlle rostros para decirnos a todos como era a Ría de Arousa e como é Galicia inteira. Domingo Fontán debuxou o rostro de Galicia na súa carta xeométrica que no século XIX converteuse no primeiro mapa do territorio. Nesta obra que agora publica Teófilo Edicións, o científico de Portas puxo cara á Ría de Arousa. Para nós o bautizamos como o libro cilíndrico. Sei, Valentín, que ese concepto non o vai aceptar noso paisano Darío Villanueva. Pero nós o bautizamos así e vai a ser así porque nós o que fixemos foi meter en ese tubo, meter ese mapa, ese plano, para non incurrir máis incustos e que a xente se achegase a Domingo Fontán. E aí van todas as datas máis importantes da súa vida e tamén da súa obra. Ademais de presentar a coidada edición desta obra pola que aposta Teófilo Edicións, o acto serviu para reivindicar a figura deste científico nado en Portas en 1788. Si en lugar de nacer en Galicia, por exemplo, nacera en Francia, pois seguro que se consideraría pouco menos que un héroe nacional e que a súa obra sería materia de obrigado estudio nos colexios. Domingo Fontán Rodríguez, como se dixo aquí ao longo desta tarde, foi un home ilustrado no sentido máis extenso da palabra. Coloquialmente poderíamos decir que tocou todos os paus. Domingo Fontán foi a figura que centrou os actos do Día da Ciencia en Galicia este ano, protagonizando numerosas homenaxes en toda a comunidade.